Dos ábacos aos computadores é unha mostra de carácter didáctico que pretende achegar ao visitante o proceso evolutivo que abarca dende os sistemas de cálculo das culturas orientais, grecorromanas e islámicas e o progreso no cálculo matemático na Idade Moderna ata a aparición no século XX da informática. A exposición pretende presentar diacrónicamente o proceso do cálculo na sociedade ata a chegada da informática e facer fincapé na instrumentación actual para intentar mostrar como pode ser no futuro. Nos últimos 60 anos, especialmente nos últimos 30, representaron a incorporación da informática como motivo de ocio e de cálculo e, de maneira particular, a súa utilización na resolución dos grandes problemas da investigación moderna. Pero o cálculo non foi sempre igual ao longo da historia. Dende os primeiros tempos sentiuse a necesidade de calcular e tanto as matemáticas como a tecnoloxía contribuíron sinérxicamente a resolver os problemas xurdidos. Esta exposición iníciase cunha introdución aos métodos de cálculo da humanidade dende os ábacos da cultura oriental ata o cálculo na cultura islámica, pasando polas aportacións da cultura grecorromana. A continuación, un paseo pola matemática moderna leva ao espectador a coñecer as primeiras calculadoras da historia, o que permite comprender como o progreso no cálculo matemático desembocou no diseño das primeiras máquinas. Xa nunha terceira parte achégase o século XX o da informática. O visitante coñece máquinas como o primer Univac 1130, as perforadoras de tarxetas, as primeiras memorias electrónicas e aparatos de cálculo diversos, ademais dos compoñentes dos ordenadores.